Imagina que mañá pola mañá te ergues e es incapaz de lembrar absolutamente nada do que viviches o día anterior. É inquietante, non? O sea, que me pasa a mí todos os días. Pois de iso vai Amnesia 3.0. A primeira webserie interactiva en galego. Unha historia de ciencia ficción na que ti decides a perspectiva dende a que a queres ver. Estamos moi contentas de poder estrear esta segunda temporada no Carballo Interplay, que é ademais o festival que viu nacer Amnesia, e sin o que nada disto sería posible. Estade atentos a ver que acontece na segunda temporada. Así que, xa sabedes, agardamos vos aí.